Pues yo soy José, llevo 6 años en el club. Yo soy Johan, llevo 2 años en el club. Eu son Rocha e levo 3 anos no club. Eu son Tomás e vou facer 4 anos en Tirán. Eu chamo Xoel e levo 2 anos no club. Está na trainera. Seguir jugando na traíña. Intentar un posto na traída. Sí. Seguramente intentar estar aí. En verano é moi duro, pero como os teus amigos saen de festa todo o mundo pasa ben, mentras ti estás chupando entrenos, claro, te quita tempo das túas tardes, te quita moitísimo tempo, pero ao final acabas disfrutando bastante. Por exemplo, a mí os seniors traballaronme bastante ben, estou moi agradecido, e eu pasei moi ben con eles, verdad? En plan, non botei nada en falta de outros veranos, la verdad. Depende da época. Na época de exames quitan moito tempo. Que se quite a metade da tarde, máis ou menos, é moito tempo. Además, despois chega canso a casa e costa estudar. A mí parece que consome moito tempo e que un deporte que consome moito tempo e que un deporte que o te gusta ou costa mantelo, pero bueno, que se te gusta merece a pena, a pesar de que coste combinarlo con outras actividades ou cos estudos ou así. E ti que pensas? Eu penso que quítache tamén moito tempo, pero con unha boa xestión podes levar a cabo as dúas cousas. Igual xogas menos, igual sales menos, pero ese tempo que lle restas sumas os estudos e o compaxinas con algo. Creo que así sí tens tempo para afrontar as dúas cousas. Intentar chegar a España, coño. Temos un bo equipo e hai que traballar. Cantos sodes en total no equipo? 7. A ver, como objetivo gañar, obviamente, pero como realidade, pues, intentar estar aí. Ter un bo bater e unha boa trainería. Tentar fazer un bo papel nas dúas competicións. Os cadetes do ano pasado, que a mí doime moito porque estiveron traballando moi ben durante todo o ano e quedaron fora por o mal tempo. Doime moito e cando así saí do agua chorando e tal, a mí impactoume, doime por eles. E logo a miña primeira regata de traíñas en Cesantes, de estar ao mar totalmente calmo e de repente encontrarte un maretón e dicir, hostia, a ver, non é o mellor. Eu saí e dicir, vaya porquería regata, non sei que non sei canto, pero bueno, non estivo tan mal. Despois os seniors me animaron bastante, pero ben, o sea... Eu creo que a miña regata máis frustrante foi en Mecos o ano pasado, sendo juvenil de primeiro ano. Un mar complicado, moito vento, o mar moi picado, estar a proa facendo todo o rato, non ser capaces de avanzar cando eran os largos en contra. Chegar a meta e decir, ata aquí. O sea, xa está. Querer terminar a regata antes de non ser capaces o equipo de avanzar. Moi frustrante. Esa regata de cadetes que decía foi a nosa, que levábamos un moi bo ano, quedando segundos, a veces terceiros, e pensando xa en el País Vasco, levantouse un temporal justo cando tocou nos sair, entrou agua e non se moviu o barco e non pasamos do primeiro día da clasificatoria do evento. Acabamos destrozados porque fixemos moi bo traballo e moi boas regatas e tivemos bastante boas sensacións como para rematar tan temprano unha temporada, ¿vale? Respirábamos a máis, vamos. Eu o xestiono máis ou menos da mesma maneira, xa é sair a romper, no segundo largo intentar manter o bloque e manter a potencia todo o que poidas, ou no terceiro largo apretar os dentes e darlle con todo, e o cuarto xa se resolve. Xa pensas que ir pa terra e tal, tamén coa xente animando e tal, xa se resolve. Ese de voy a darlle medio largo e o que quede. E ir por tempo, telo todo esquematizado para que non sea tan duro mentalmente.
a idea é intentar que xa igual de remar igual, vaya a su caso, vaya adiante. Todo mental. Claramente influir, sí. Proba. Proba. Marcar estribor. Proba. Por outro motivo. Eu porque levo dos 6 anos, 4 sendo proa. Este ano tocoume ser terceira de estribor porque vamos a italiano. Pero por min prefiro ir na proa. Síntome máis cómodo sabendo que teño que facer as cousas técnicas que destrozarme. Eu prefiro a proa porque gustame sentir o barco. O sea, a sensación que noto na proa non asito nun lugar de estribor 3, de estribor 2. Cando sentes o sonido da proa que está navegando de boa maneira, é unha maravilla. Pero é por a sensación, non por un sitio en sí. Igual non interactuamos tanto con restos de categorías e tal, pero se nos veñen a pedir axuda, calquer cosa, sen problema ningún, se botamos unha man, se explicamos cousas e tal. Que están intentando sacar o club adiante, non está tendo nada mal, están trayendo xente nova, adestrador, por exemplo, ficharon ben, superan fichar ben a un bo adestrador cando Benji cortou todo. Sí. Están intentando sacar un proyecto moi bonito, verdad? É moi grande. O intentar volver a ACT e intentar volver a mantenernos aí arriba é un proxecto moi grande, pero non imposible, moi difícil, pero non imposible. Que o están intentando dice moito, porque igual outras persoas se limitarían a Liga A, intentar manter os postos sobre os móviles e fora. Pero Fixo moito ben ao club. Está a outro nivel. está por encima de todos os chicos. Por exemplo, non unha persoa que non podas pararte a falar con ela de cualquier outra cousa, non? O sea, podes falar dos teus problemas se queres, como se dices de ir a tomar algo despois do adestramento, tranquilamente. É un amigo máis. Una persona cercana, próxima. É un adestrador que non ves como o adestrador xogas con él nos entrenos. Ou podes ter como un amigo, pero cando é adestrador, é adestrador. É unha persoa que sabe diferenciar moi ben iso. Entre Kevin e él, eu considero que fan moi bo traballo por esas dúas cousas. Se complementa. Porque nos exprimen, nos fan dar o 200% e tamén son amigos.